Rueda enxalzou o 2022 como un ano histórico para o turismo en Galicia. Rexistrouse un récord de peregrinos e unha ocupación hoteleira que nunca se viu en agosto. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu hoxe en Oleiros á entrega dos novos recoñecementos Q de calidade turística otorgados o ano pasado polo Instituto para a Calidade Turística Española. Na súa intervención, enxalzou o 2022 como un ano histórico para o turismo en Galicia, con récord de peregrinos e unha ocupación hoteleira nunca vista no mes de agosto. Primeiro, que se fixan as cousas moi ben, insisto, e segundo, que isto hai que mellorarlo. Podemos mellorarlo, cada mes é diferente, as tempadas turísticas van cambiando, pero aquí non podemos baixar nin o listón, nin o nivel. Os datos, insisto, coñecidos, dende hai nada, xa datos pechados en agosto, 726.543 viaxeiros, máximo récord da serie histórica. En agosto, cando hai dous anos, todos pensábamos que o turismo lle quedaba moitísimo tempo para simplemente aproximarse o que era antes da pandemia. 1,6 millóns de noites, igualando o máximo histórico. Viaxeiros aloxados, 10% máis que no ano 2019, cando queríamos que estaban batidos todos os récords. Xunto co País Vasco, lideramos, como decía antes, a España Verde. 100% no nivel de recuperación, superior incluso ao nivel de recuperación de España, que é un nivel de recuperación turísticamente espectacular. Rueda chamou a atención sobre a trascendencia de que ao longo desta semana se superara a barreira das 348.000 compostelas do total de 2019, o ano con máis peregrinos desde que hai rexistros. Puxo en valor que esa marca histórica chegaba incluso antes de que rematara o verán e recordou que quedan aínda 3 meses por diante que darán moitas alegrías. Adentou ademais que todos os datos indican que, tendo en conta a progresión da afluencia no segundo ano do Xacobeo, podería pecharse o 2022 coa cifra de 400.000 peregrinos.